Este é o robot Photon de Matata Studio. A parte do robot, a caixa trae moitos accesorios. Un plano dunha cidade, tableiros e fichas para construir un modelo de cidade intelixente e un cargador. A parte trae 3 manuais. O primeiro manual dinos o que contén o kit. Por outra parte, temos 2 itinerarios. O primeiro é de 7 a 9 anos. Nel aparecen as diferentes leccións cun tempo determinado e uns obxectivos e un guión da lección. No segundo itinerario é de 10 a 12 anos e tamén nos aparecen as leccións, o tempo, os obxectivos e o guión da lección. Primeiro, hai que instalar a aplicación Photon AI. Unha vez dentro, aparece a opción de itinerario 1 e itinerario 2. Aí podes escoller según a túa idade. Na esquina superior dereita aparece a opción de conectar. Despois de darlle a conectar, hai que darlle a buscar e xa estaría conectado. Dentro do itinerario 2 hai 10 retos, pero nós vamos entrar ao robot policía. Aquí hai unha serie de coñecimientos e entrenamientos e cando os acabemos vámoslle dar a experimentos 2. Témoslle que dar ao dispositivo actual e despois a seguinte. Aquí temos que describir ao personaxe. No noso caso sería este. E daríamos a seguinte. Agora hai que colocar o personaxe na ciudade. Agora hai que darlle a inicio e comeza o reto. E aí detectou o personaxe.